moi bons días a todas e a todos. Estamos con Alberto Escudero, con Jesús de Don Bosco, o Departamento de Educación, para presentar o comezo do funcionamento do Espazo Educativo EDLCER María Miramontes. É un proxecto no que leva traballando moitos anos o Departamento. Deuse acta de inicio do servizo no mes de setembro e estáse a preparar o espazo e a acondicionar para que comece o servizo. E vai a comezar, en primeiro lugar, co proceso de altas e o proceso de dar a coñecer o espazo na súa configuración actual ás familias e aos pequenos, a través dunhas xornadas de portas abertas que se van a desenvolver ao longo destas semanas, ao mesmo tempo que se dá comezo ao proceso de alta das familias. Dimos comunicado xa a varios centros, especialmente os da contorna, Monte dos Postes, as Fontiñas, as escolas infantís, para que fagan unhas xornadas de mañá e os nenos coñezan a ludoteca, e tamén se presentará a través da páxina web que xa está en funcionamento, para que as familias poidan, a través dun sistema de cita por correo electrónico, coñecer as instalacións. Ao mesmo tempo, vaise poñer en marcha tamén o proceso para realizar a alta de solicitude no espazo. En principio, o proxecto está diseñado para 75 prazas, pero entre que a normativa COVID, iba a decir se estabiliza, desaparece, vamos a decir desaparece, vamos a ser positivos, imos a comezar con unhas 50, non? E iremos progresivamente ampliando segundo estas medidas se relaxen. E nada máis, estou traslado xa a Alberto para que nos conte un pouquiño como se vai desenvolver as xornadas e nos explique un pouquiño a información que teñen disponible xa as familias para facer o proceso de inscripción. Bueno, o principal apartado que sería o que nos ten nada, no relativo á xornada de portas abertas que teremos na próxima durante os vindeiros días e a próxima semana na web do centro espacio de lecer mariamiramontes.santiagodecompostela.gal poderán encontrar un botón para solicitar a praza en diferentes quendas moi sinxelo. En este tempo de 45 minutos terán a posibilidade de visitar o centro, de visitar as instalacións e de coñecer ao persoal que imos traballar ali día a día. Moi sencilliño, tamén na página web ten a posibilidade de coñecer tamén un pouquiño máis a fondo o espazo, a vida de María, o contexto no que imos traballar nos vindeiros anos. Temos este total de 50 prazas que di aquí o concelleiro, divididas en prazas en función do período lectivo do ano no que nos encontremos. Vamos a encontrar de tres partes diferenciadas: o período non lectivo como tal, o período lectivo e os sábados, que serán unos sábados abertos a toda a poboación, a todos os nenos e nenas que non estén dados de alta per se no programa, que podan participar. Dentro desas 50 prazas terán a posibilidade de participar nenos de 2 e 3 anos, 10 praciñas, nenos de 4 a 6 anos, 20 praciñas, e nenos de 7 anos ata 12, 20 praciñas tamén. O horario de funcionamiento a partir do fin da xornada de portas abertas, o vindeiro día 28, será a partir das 4 da tarde de lunes a venres e os sábados mañán e tarde, e o centro tamén permanecerá aberto o venres por la mañán de cara a aquelas entidades que soliciten o espacio ou o uso do espazo. Por la miña parte... Bueno, habría que contar tamén cales son os destinatarios do equipamento. En principio está pensado para nenos desde os 2 anos hasta os 12 anos, vale? Os nenos pequenos terán que estar acompañados dos seus titores e os maiores poderán participar de forma autónoma. É importante o que comentábamos antes, é importante estes días, a partir de mañán se establecerán a xornada de portas abertas hasta o martes da semana que ven. As familias poden inscribirse mediante cita previa a partir desa página web que está disponible
e a partir dese momento a páxina web do Concello poñerá a disposición unha ficha de solicitude para que as familias se den de alta no programa. É importante que non vai a ser de acceso directo, sino que as familias teñen que previamente realizar esa alta no servicio e unha vez que teñamos os datos básicos desas familias coa documentación pertinente que se lle require, se establecerán as quendas para que eses usuarios podan participar. Hai que ver que, efectivamente, a limitación espacial hai que respetala. Son instalacións que teñen unha normativa propia como ludotecas e que a maiores pola situación COVID tamén está marcando unhas limitacións tamén de número de nenos e nenas que poden estar en presencia simultánea. Entón, realmente estes días, o anuncio que se está dando a coñecer hoxe é esa xornada de portas abertas que permita coñecer sobre toda a instalación e ver un pouco a programación que se vai a facer, horarios de funcionamento, requisitos de participación, coñecer o persoal que vai a traballar ali e, bueno, todas aquelas dúbidas que as familias nos podan plantexar durante estes días. Os destinatarios son fundamentalmente os nenos e nenas deses tramos de idade, pero tamén queremos facer partícipes a colectivos ou entidades que estén traballando no ámbito da educación infantil e por eso os venres pola mañán está pensado para que, sobre todo, os centros educativos de Santiago podan acudir cos seus alumnos en formato aula para que podan facer actividades dirixidas e tamén de xogo libre na instalación. Nese caso, levarán un trámite de reserva diferenciado, xa de forma directa co Departamento Municipal de Educación, para poder artellar un pouco que son os turnos de visita. Ben, esa é a información máis importante. Hai tamén un detalliño que eu imagino que Sara será tamén de interese, que o réxime de prezos é de balde. Sen máis detalle, non sei se hai algunha pregunta, sexa de presentes ou telemática. A ver, agora que fixen un lío cas datas. Entón, a partir de mañán ata o 28, xornada de portas abertas. Podemos escribir xa agora, bueno, é obligatorio escribirse, que non se escriban non pode ir, digamos. Vale, e a partir do día 28, as familias que estén anotadas participarán de forma regular. Cando se pode empezar a anotar xa de maneira fixa, digamos? Se non me quedan as portas abertas, podo anotar xa para o programa? A partir do día 28 estará disponible xa a ficha de inscripción para darse de alta. A partir do 28. O que queremos estes días é de partir cas familias que podan visitarnos e, iremos dando información, pero a alta como tal estará disponible na página web a partir do día 28 de setembro. E ata cando dá servicio a escola? Porque creo que, vamos a recordar un pouco, un problema, non? Coa ludoteca, tardou en arrancar, non sei exactamente quen está prestando o servicio, por recordalo. E se hasta final de curso, hasta setembro do ano que ven, ata cando é? O contrato, refiro. Claro. O contrato é por ano, ata inicio, por tanto, ata setembro do ano que ven. Ata setembro do ano que ven. Tamén prevista unha prórroga un ano o contrato. Iso se presuizo do réxime de funcionamento, que é independente do réxime subido do contrato. O funcionamento da biblioteca é permanente, porque é un réxime de horarios distinto dependendo de se estamos en período lectivo ou en período non lectivo. En período lectivo funciona de tarde e en período non lectivo vai funcionar de mañá, ofrecendo programas específicos para esos períodos. O sea, no verán, por exemplo, en período non lectivo sería de mañá. Efectivamente. Entón, esta biblioteca empeza a funcionar agora, non funciona ben. Exacto. Como te dixeches, houve algún problemilla, o edificio construíu xa cando foi o anterior goberno de Bugallo, xa hai máis dunha década, todo o procedimento de lanzamento do servizo acabou se retrasando, é a primeira vez que abre un servizo que nunca funcionou. Salira moito na prensa cando fora a campaña electoral, porque estaba prevista a súa incorporación, pero finalmente abre agora.
esta é a primeira vez que se lanza o servizo, daí tamén que se faga unha xornada de portas abertas, porque o interese tamén darlo a coñecer a todo o mundo, porque nunca se fixe unha apertura como tal do servizo. Entón, que as familias se coñezan, que cando fagan alta sepan a que tipo de servizo se está facendo, que tipo de actividades ofrecen, que tipo de recursos ten, etc. E a mellor forma de facelo é coñecendo in situ. Vale, e outra dúbida. Se hai máis solicitudes que prazas, supoño que irá por unha serie de requisitos, non, de cada familia, por saber un pouco que vai a primar para repartir as prazas. No principio, a praza va por orde... O reparto das prazas irá por orde da inscripción da familia e pola tramitación da inscripción das actividades. O sea, por orden de quen se vai inscribindo, non? Sí. Non exactamente a orden de inscripción, non. Fundamentalmente o que queremos, este é un programa, está pensado como un programa piloto de conciliación, entonces se trata de primar as familias que os dous traballen no momento en que, bueno, nos horarios que está aberta a ludoteca ou ao espacio educativo, vale? Entón será un pouco os criterios que teñamos en conta. A idea é que o maior número posible de nenos participen, o sea, que tampouco sea o criterio 100%, tampouco sea a conciliación, queremos que se é un equipamento, un servicio público donde participen o maior número posible de nenos, vale? Tendo en conta as limitacións tamén de prazas e tal, temos que ter, bueno, pues intentar que permuten bastante, non? De dar, pois eso, marxen de maniobra para que todos os nenos podan participar, porque se hai outras ofertas a mellor de conciliación na cidade, o sea, esta é unha oferta máis. Entonces, por eso é importante o de orden de inscripción, non? Porque entendemos que sería injusto, non? Se trata de un pouco de valorar as necesidades que vamos vendo nas distintas familias, pero sempre con esa idea de intentar que non só responder a temas de conciliación, sino que haxa por rotación, que os nenos teñan a oportunidade tamén de disfrutar destas instalacións e deste servicio, non? Perfecto, se me permites por completar esta idea, está de alguna maneira topado un número de horas semanais que se poden facer uso do servizo precisamente para favorecer rotación, non? De maneira que un rapaz de maior de entre 4 e 12 anos terá un máximo, creo que son de 10 horas semanais, vale, que poderá elegir dentro do horario de apertura, de maneira que se facilite que digamos que esas 70 ou as 50 plazas con as que empezamos pues vayan rotando. E despois está tamén importante o tema dos sábados, porque os sábados a idea é que se funcione precisamente de forma aberta, independentemente de que estés ou non estés dado de alta na ludoteca, vale? E os sábados a idea é que son momentos onde a conciliación posiblemente menos importante, pois as actividades se fagan de maneira máis aberta tamén, facilitando tamén a participación de usuarios que normalmente non van a estar ali. Un matiz para maiores de 4 anos serán 8 horas a semana, e para nenos de 2 e 3 anos serán 6 horas a semana. E o tema dos sábados, como se vai organizar? Quer dizer, tamén hai que anotarse os sábados que queres ir, vamos. Sí, será tamén a través de inscripción, pero non fará falta estar dado de alta no programa, vale? Pero sí, inscripción sí, porque as plazas van a estar sempre limitadas. E os sábados seguen sendo 50 prazas? Sí. Bueno, tamén dependerá do tipo de actividade, porque se hai alguma actividade un pouco máis específica, pues dependerá, pero en principio sí. Moi ben, pues nada, se non hai tampouco ninguna pregunta máis. A idea da rotación é tamén que non sexa simplemente un equipamento de barrio, non tiñas un barrio con moita potencia interna, senón tamén con a idea das rotacións e demais, que teña unha vocación para toda a cidade, porque é a biblioteca ao final de todo Santiago, que, por tanto, existan rotacións das persoas usuarias tanto no programa principal como que tamén os sábados, en que agora fagamos a xornada de portas abertas, permita que coñezan usuarios novos, de modo tal que se ofreza un servizo de actividades estas que dispón de biblioteca para o conjunto da cidadanía, non que, digamos, quede con régimen pechado de usuarios fixos.
Rosa, algunhas xa se responderon en parte. Pregunta que requisitos exixen cando comenzará a funcionar con programación estable, que actividades se ofrecen e como se fixará esa rotación. Na página web de as actividades que se van a poñer en marcha, hai un apartado específico. Decía que en cuanto a actividades podedes ver na página web do Espacio Educativo María Miramontes, podedes ver as actividades que están previstas. Nos calculamos que a principios de outubro este todo xa en marcha, que este todo xa funcionando, xa con os usuarios, con un calendario xa de participantes. Bueno, pois, se non hai máis preguntiñas, levantamos